A gama de consumibles Lely son unha serie de produtos que están pensados e fabricados para o bo funcionamento do robot Lely. Están diseñados especificamente para o robot Lely e garantizan o bo funcionamento tanto técnico como a óptima saúde dos animais. No relativo ao ordeño, os consumibles dos que dispomos son consumibles orientados á limpeza do robot, á limpeza dos cepillos, repuesto para o contador de células somáticas, limpeza das lentes do sistema de láser, a limpeza do robot realízase con auga a unha temperatura superior a 77 grados, con unha mistura de deterxente alcalino ou ácido. Dispoñemos de deterxente Astricid, que é un ácido especificamente diseñado para a limpeza do robot, e deterxente alcalino tipo Astrilin. Están diseñados para o bo funcionamento da máquina e conseguir unha óptima calidade do leite. O produto de limpeza dos cepillos, Astri LC, utilízase para a limpeza dos cepillos que ao mesmo tempo son os que despois van limpar o pezón da vaca. O produto Astri LC está especificamente diseñado para a limpeza no robot. Non provoca irritacións, é amigable ca piel, está aprobado para desinfectar a fondo e rapidamente. Prevén a contaminación entre ordeño, entre vaca e vaca. A limpeza dos cepillos é moi importante porque contribúe a unha boa calidade do leite e a unha saúde da ubre correcta. Efectivamente, tamén dispoñemos de produtos para a limpeza do tanque de leite. Neste caso, son o Frigus Lean e o Frigus Acid. A diferencia cos anteriores produtos que estaban especificamente diseñados para a limpeza do robot, estes están máis pensados para a limpeza do tanque. Limpezas a temperaturas máis baixas, incluso o deterxente alcalino ten componentes de cloro para facer unha limpeza máis profunda. Tamén dispoñemos do concentrado Astricel. O Lely Astricel é un fluido utilizado para determinar o recuento de células somáticas en leite co sistema de sensores Lely MQCC. Para que nos fagamos unha idea, por exemplo, o Lely Astricel consume por ano sobre 8 litros de concentrado. Respecto aos produtos para o cuidado de saúde ubre, dispoñemos dunha ampla gama de produtos. Podemos empezar con un produto como é o Queres Lac, que é un produto en base a ácido láctico, é un produto de mantemento. A continuación teríamos o Astri UC. O Astri UC é un produto con base iodada, pero está especialmente diseñado polos cosméticos que ten integrados para a recuperación do pezón e da piel do pezón. Estará pensado sobre todo en época invernal para combatir o estrés que poida ter a piel en relación co frío. Teríamos o Queres Iodine. O Queres Iodine é un sellador a base de ácido láctico, 5.000 partes por millón, que utilizaríase máis ben como un sellador correctivo. Por outro lado, temos o Lely Astrio, que é un sellador a base de iodo e está pensado para o mantemento. A continuación teríamos o Queres Barrier, que é un sellador a base de iodo, pero é un sellador de barrera. Todos estes selladores están especificamente diseñados para a pulverización e o funcionamento no robot de ordeño Lely Astronaut. Outro dos elementos a ter en conta na saúde da ubre da vaca é o pelaubres. A función de pelaubres é pelar o pelo nas ubres das vacas, o cal redunda nun estado máis limpo do ubre, o que beneficia a saúde do animal. O sistema de pelado co pelaubres é menos estresante para o animal e é moito máis rápido co afeitado. Podedes comprobar, facendo, que realmente isto é unha llama fría, non provoca dano ningún ao animal. Podedelo ver vos mesmos. Aparte dos consumibles anteriormente mencionados, tamén dispoñemos de consumibles para o Lely Meteor. O Lely Meteor é o noso dispositivo para o tratamento de pezuñas. Por un lado teríamos o Lely Wash, que é un xabón para a limpieza de pezuñas, e do outro lado o Lely Care, que é o produto para o tratamento de pezuñas. O
repostos orixinais Lely están diseñados especificamente para o sistema de ordeño en robotizado Lely Astronaut. Están diseñados para maximizar a durabilidade do produto e ao mesmo tempo conseguir un ordeño eficaz e eficiente. Neste caso vou vos presentar as pezoneras que utilizamos por defecto. Son pezoneras de silicona con anillos no furado do pezón, das cales dispoñemos en diferentes medidas, 19 mm, 21 mm e 23 mm. O Servicio Técnico de Lely e o Servicio de Asesoramento en Granxa FMS asesorará aos granxeiros para a elección da pezonera máis correcta, en función da raza dos animais e en función de se o robot está ordeñando, por exemplo, únicamente vacas e novillas. O sistema de pretratamento de pezós que utiliza o Lely Astronaut utiliza unhos cepillos que están especificamente diseñados para unha limpieza agradable do ubre. Os cepillos, se vos fixades, teñen dous tipos de cerdas colocadas diagonalmente, o que fai que a limpieza sea máis completa. A importancia de utilizar repuestos orixinais e consumibles orixinais Lely no sistema de ordeño robotizado Lely Astronaut redunda en unha maior longevidade do aparato, fiabilidade técnica e unha maior calidade do leite. Son os únicos produtos que están realmente testados para o funcionamento co sistema de ordeño robotizado Lely Astronaut.